A portavoz nacional Ana Pontón reafirmou o seu compromiso na defensa de Ourense, que sintetizou con propostas concretas en materia de industria, infraestructuras e mobilidade. Tres ámbitos que considerou prioritarios para o desenvolvemento da cidade e do conxunto da provincia. E hoxe precisamente o que queremos é simplificar ese compromiso que o BNG ten en Ourense con unha axenda ourensá que ten dous puntos fundamentais. O primeiro é o desenvolvemento económico, atraer industria e máis desarrollo a esta zona do noso país, e o segundo piar ten que ver co desenvolvemento de políticas públicas de benestar que melloren a calidade de vida, e trátase en definitiva que teñamos un país que sexa un país que aproveite todo o seu potencial, que sexa un país cohesionado e que sexa un país onde teñamos fortalecidos os servizos públicos e os dereitos das persoas. No marco desta aposta polo desenvolvemento industrial e o apoio ao tecido económico existente, Pontón avanzou que a formación nacionalista promoverá no Parlamento galego a creación da Mesa pola Industria de Ourense. Creemos que é fundamental que dunha vez por todas se desbloquee o transporte metropolitano. Estamos en ano 2024, eu creo que non podemos seguir permitindo cousas como que un dos maiores polígonos da cidade, como o de San Cibrao, non teña transporte público, e por lo tanto creemos que é básico que se desbloquee esa área, ese transporte da área metropolitana, e que haxa unha aposta nese sentido. A líder nacionalista tamén coñeceu de primeira man as instalacións de Aixiña, unha empresa de iniciativas sociales sen ánimo de lucro que considerou un referente no ámbito da economía social.